Tenemos que facer boicot ao sistema explotador. Boicot! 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 Boicot? Maldito lo gringo! Guardate, come vi dicendo, quero fazer a revolução. Revolução em Lisboa. Tengo apoio da gente, apoio do ejército. Pero não sei por onde empezar, entendes, comandante? Sei que pode e debe triunfar o comunismo. Rapacinho, e triunfará en Lisboa. Viñeches ao sitio perfecto. Porque me entendes, hermano? Eu xa fixe unha revolución gloriosa. Xa sei de que vai eso. E ademais, teño tácticas, estrategias, libros. Hai pouco escribín un que se chamaba Como ser revolucionario en 10 días. Pero non te recomendo porque está ben. Es que me entiendes. Entiendo. Comandante, pero... por dónde empiezo, non sei por onde empezar. Mira, dice, pode triunfar, e debe triunfar Portugal, pero... Mira, Joao. Ti vas facer a revolución en Portugal. Revolución. Tu entiendes, hermano? E logo basta unhas terras que hai un pouco máis para arriba. Polas rías. Sí, polas rías que ali pasan cousas raras. Tens que arranxar marí dúas ou tres cousas. Oi que me entiendes, hermano? Sí, comandante. Mira, para facer unha revolución fan falta varias cousas. Primeiro, condicións obxectivas. Iso que dis ti que tes, o povo, o exército, armas, a televisión, os xornais, todas esas cousas, moi importantes. Xa. Pero, iso non chega. Fan falta as condicións subxectivas, importantísimas. Mira, oi que me entiendes, hermano? Eu quería facer unha revolución en Cuba. En México coñecí un argentino e xa está. Condición subxectiva. Hai que conocer o México con Argentina. No. Santeira! Eu estaba aí, eu ia a tua voz, essa linha aqui, que era o meu comandante, meu filho, que é o porquê? Oi, que o porquê que? O meu comandante, olha, por favor, o que eu farei? Sí, eso despois. Agora, quero que me arregles eso. O quê? Eso de aí. Ok, non vexo nada. Esto de aquí. Ai, que rapazinho mais guapo! Adoro, que te vexan todo! Mira, que te pasa? Que estás nervioso? Parece que te meteron un pau no cu! Que queres que faga disto? Quero que fagas deso un revolucionario. Tan guapo como ti! Se podes. Moi ben, podemos facer un revolucionario de ti, pero para eso necesito unha tela! Moi ben, di que sí, aquí vamos facer un revolucionario de ti. Onde ir as forzas telúricas, vas a ver o que vamos facer, sí, xa verás. Sai de dentro, comandante que levas, sai de dentro, mouchas corusas, ¡somos de Rusia! I got a dream.
Volem pemboli, pemboli, volem pemboli, pemboli, volem pemboli, pemboli, volem. Si no se'n donen, no callarem. Volem pemboli, pemboli, volem. Volem pemboli, pemboli, volem. Volem pemboli, pemboli, volem. Si no se'n donen, no callarem. Volem pemboli, pemboli, volem. Volem pemboli.